Ve a saludar a Pablo. Pero ides de verdade? Unha vez que Onde está? Ai, coitado, unha vez que ven o teu home a verte, Pablo é Tamén é majísimo. verdade, tamén é verdade. facemos como en Telecinco, que metense en Sí, Telecinco. entre cámaras. Agora antes metíanse polo Igual medio se das cámaras. Ai, vai me matar. Pero Pablo é Telecinco ta- simpatiquísimo. Sí, sí, é Pablo é malagueño, xentiña. é malagueño e ten ese arte malagueño. Cando viña eu, que me fun antes de empezar o programa, fun á casa do Char un momento. Cando viña eu, salía el do taxi. E respetei, díxome, por favor, non me saquedes. Ai, pobriño. Por onde anda? Por ali, mira, están nos indicando, non ten Está agachado. escapatoria, Ai, Dios coitado. mío, Está aí Fran Belo, que leva unha semana tamén. está fatal. Baixista de Heredeiros da Cruz, un dos nosos compañeiros. Leva Momento unha semana. delicado. Ven para cá, ven para cá. A ver, aparece. Dame o micrófono. Ai, coitadillo. Un aplauso para Pablo, sí señor. Estás aí agachado. ¡Oh! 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 Home, Pero claro. esto no había na miña época. Padre Micha. de Martiño. Sí. Martiño. Por si se me olvida. Non, eso foi un agasallo que lle fixen o día do pai antes de que nacera o pequeno, porque claro, cadrou así, e aí o leva, mira. Canto ten Martiño? Canto ten? Te levas máis ou menos 4 meses. 4 meses, sí. Ten 4 meses. Naceu que día santo naceu? O 15 de xullo. Díxome el antes, cando falamos un pouco fora, que era buenísimo. A verdade que sí. É un deses bebés trampa que lle chaman porque come fenomenal, durme fenomenal, que apetece ter outro, pero non. Vos poñedes fotos nas redes sociais eso ou non? Sí, ás veces sí. Porque hai varias tendencias, Sí. sabes, non? Que hai Sí, xente claro. que hai xente que Eu, o por pon. exemplo, non poño. O tú poñías, pero tapándolle Sí. a cara, non? Vale. Bueno, que tamén tan pequeno. Sí, a verdade é que cambian por días, cambian por momentos. Teño e que cando son dicir, así, fai Raquel, ilusión. que ha clavadito a su padre, Xa cho digo que Martín. É que ti non fixastes igual, nada. igual. Home, algo fixen, que ben que me Deitastes viste aí. ali, non fixastes máis. No, É moi pero parecido. non flipes. Parir pare calquera. Ai, sí. Pero ser padre, estar Ai, aí... mira, que bonita. As imaxes das ecografías. Esa era eco. Sí. Que rechiño. Aí estamos, mira. El facendo o seu, claro. Non o ves moi lonxe? Sí, a verdade é que por unha banda pareceme que foi antes donte, por outra banda pareceme que xa pasaron 1000 vidas porque é todo tan intenso. Eu pasaba o fatal nas ecografías. Sabes por que Ai, pasaba que fatal? clariño se ve aí. Pasaba o fatal porque por que os ecógrafos, chamase ecógrafo, Sí. está a ecografía e está calado. Porque está calado. Quen está calado? O que está facendo a ecografía O está que fai calado. a ecografía Como vai está calado, digo, comentando. Dios mío, que pasa? Pasaré. Calado porque está mirando. Pois que fale, que diga, todo bien, todo bien, todo bien, todo bien, todo É bien, todo verdade, bien, claro. agradeceríase, sí, eu tamén me puña moi nerviosa. Él é máis tranquilo para iso, verdad? Y el nuestro se portó muy bien. Desde aquí le mando un saludo, muchas gracias por todo. Sí, o noso O ecógrafo, ginecólogo, o sí, ginecólogo. sí, sempre, porque eu preguntaba todo, que xa me coñeces. Sabes que a veces para calmarle a ella se necesita mucha paciencia y la tuya, así que muy bien. Moi ben, sí. Escoitache que dixo, non? Sí, sí, escoitei isto todo, Escoitache, nota, non? que fai Dixo, falta a veces, moita paciencia. Para calmarte a ti. Tú onde eres, Yo soy Pablo? más tranquilo. ¿Tú dónde Yo soy de Badajoz, pero bueno, me crié en Málaga. Non conozco a nadie de Son Badajoz. malagueño. Sí, porque pasou toda a vida en Málaga, en realidade. Sí, sí, sí. E hoxe teño que dicir unha cousa. E caí na conta, pois hai un anaquiño. É un día moi especial para nós, Por qué? porque estamos de aniversario. De que? Xuro, cho que sí, sí, Aniversario sí, sí. de que? Aniversario de Pero aniversario, qué? de relación, non de boda ni nada diso, de relación, relación. de Mira, rollo, de primer bico, de Hoxe, que... tal día como hoxe, hai cantos anos? ¡Oh! Pregunta trampa. ¡Oh! 13. Pero de boda no, de boda no. Non. Hace 13 años Moi ben. andaba yo por ahí en Ourense haciendo cosas malas y bueno, pues un gran amigo mío me la presentó, me dijo, tienes que conocer a Raquel Atane, de Telemiño. Y yo No, dije, Telemiño. Non é. No. Eu traballaba, tiña un programa nese momento que se chamaba Tonight, que seguro que moita xente o viu no seu momento porque Tonight, que Show, te copión, acordas? Tonight Show. Estiveche Vale. ti nese programa Pero- tamén, non sei se te lembras. pero, E ali o coñecín. Pero tú estás de aniversario do Do primeiro vos día que conoces. nos coñecemos hai 13 anos, unha noite como hoxe. Hai 13 Mira anos, ti, Dios mío, fixen outro día 19. Digo aburrida. Pois eso, tranquila que vai ir a peor, non te Bo. preocupes. Madre mía. Bueno, parabéns. Moitas grazas. Parabéns, boa, disfrutadio. Ao final, eu sempre digo, as criaturas con que estén ben é un milagro xa. Que esteñan ben e isto está ben, non? Están sanos, Sí, nos están estamos moi felices, como dicía Eva, é verdade que todo o mundo me insiste. Ai, é que cuspidiño seu pai é igualiño,
Pois mira, aproveito xe que está todo o mundo mirando para dicir que cada vez que me din iso, penso que canta sorte que teño porque non podería ter ninguén mellor a que parecerse que a ti. Que grande, que grande.